pregunta de dona Yolanda Díaz Pérez, portavoz do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda, sobre a xestión do Goberno galego no que atinxe a sanidade pública. Ten a palabra a señora Díaz para formular a súa pregunta. Gracias, presidenta. Bos días, señor Feijóo. Bueno, acabou o traslado ao Hospital Privado de Vigo e chegou o caos á sanidade pública do noso país. Nos, señor Feijóo, queríamos preguntarlle que está a pasar na sanidade pública galega. Que está a pasar porque, como sabe, o día 3 de setembro 200.000 persoas saíron á rúa. Como sabe, hoxe están facendo un paro de 10 minutos. Como sabe, vai haber unha folga xeral da sanidade en Vigo. Como sabe, vai haber tamén folga en Ourense. Como sabe, acaban de suprimir o servicio de urología no ULA, como sabe, vai haber folga tamén en Coruña e, como sabe, supoño, están tolos e tolas os profesionais da sanidade e mesmo se están rebelando porque están ociosos. Nos gustaría que nos explique por que se manifestan todas estas persoas que traballan na sanidade pública. E tamén nos gustaría, señor Feijóo, que nos diga se vostede se reafirma nunhas declaracións públicas que constan nunha entrevista que lle fixo un medio de tirada estatal, particularmente o ABC. Vostede afirmou darlle comida e facerlle a cama a un doente non é sanidade. Nesa entrevista, suculenta entrevista, moi interesante, chegou a afirmar tamén intentar facer o cuarto pilar do estado de benestar cando se están tambaleando, dixo vostede, os tres vixentes, a sanidade, as pensións e a educación, é unha irresponsabilidade histórica. Supoño que di isto, señor Feijóo, por razóns evidentes. Acaba de demostrar que non só e que non crea no sistema de protección social e que non ten ni idea de como se tramita unha risga. Non ten ni idea. Pero mire, señor Feijóo, supoñemos que sigue a pensar exactamente o mesmo, porque lle dixemos na sesión de control anterior que vostede privatizaba todo, alén do canon que estamos pagando por un servicio inadecuado no Hospital de Vigo, agás o persoal que atende aos doentes no Hospital de Vigo. E vostede dixo que non. Mire, señor Feijóo, aquí ten un ticket, pode comprobalo, si quere yo entrego a presidenta desta mesa. Este ticket di que unha doente por exactamente 8 horas e 18 minutos de aparcamento en Vigo pagou 27,10 €. Sabe a canto sale aquí a hora de parking, señor Feijóo? A 3,31 €. Moi económico para as persoas normais, moi económico e, sobre todo, moi suculento para eses que fan negocio. Vostede dixo que non pagaban por nada. Mire, señor Feijóo, hai unhas pantallinas ali que indican o precio de todo. Xa non hai máquinas que dispensan agua, hai máquinas polas que se paga pola agua. E, ademais, hai servicios para todo. Por exemplo, bono de un día de internet, 3,02 céntimos de euro. Bono de un día de televisión, máis internet, máis radio, 7,26 €. E o máis grave na súa lógica, eso non é sanidade, señor Feijóo. Pero mire, esta foto, que lle parece a vostede? Un doente no que non hai mantas e está cuberto coa súa roupa e está nesta silla porque non hai camilla, señor Feijóo. Isto que é, señor Feijóo? Isto é sanidade pública ou é a sanidade de Zambia, señor Feijóo? Isto é en tempo real. Díganos se se reafirma no que vostede afirmou nesa entrevista do ABC. Nada máis e moitas gracias.